de novo. Imos a pechar os relatorios da xornada coa intervención de Iago Samartín Villar, do Grupo de Investigación Ecoevo Lab da Universidade de Vigo, que nos vai falar sobre as especies invasoras, concretamente o caso da formiga argentina na Galiza. Moi boas tardes, Iago. Hola, moi boas tardes, que tal? Moitas Moi gracias. ben, gracias a ti por estar con nós hoxe. Para os que non coñezades a Iago, Iago é licenciado en Biología pola Universidade de Santiago de Compostela, con mestrado en Etoloxía pola Universidade de Córdoba e doutor internacional pola Universidade de Vigo, baixo o programa de doutoramento Biodiversidade e Ecosistemas. Iago colaborou co Centro de Recuperación de Fauna Silvestre de Pontevedra no ano 2010 co obxectivo de aumentar a súa experiencia no mantemento e manexo de animais. Posteriormente, obtivo 2 bolsas predoctorais e postdoctorais, contratos pola Universidade de Vigo e a CEMMA, e participou en 2 proxectos de investigación do Ministerio de Educación de España, tarefas que complementou coa docencia no mestrado de Biodiversidade Terrestre da Universidade de Vigo. Os seus principais obxectivos de investigación céntranse nos mecanismos ecolóxicos e evolutivos que modulan o comportamento. Iago analizou a variabilidade fenotípica, a resposta cara a factores ambientais e as estrategias de vida en insectos solitarios e sociais. A súa produción investigadora destaca polo seu carácter colaborador e internacional, tendo colaborado con 35 investigadores de diferentes países e realizado estadías durante case 3 anos en diferentes centros de Bélxica, como a Universidade de Leuven, Ecuador, Universidade de San Francisco de Quito, China, Academia Chinesa de Ciencias, e Francia, no CNRS. Os seus traballos foron presentados e discutidos en 6 congresos nacionais e 9 internacionais. Pois agora tócanos aprender un poquinho sobre a formiga argentina, co cal tes a palabra, Iago. Moitísimas gracias, José, por esta completísima introducción. Moitísimas gracias. Paso agora a compartirvos a miña pantalla e imos ver a presentación. Bueno, supoño que estaredes vendo. Moi ben. Pois, como nos decía José, esta presentación tratará sobre a formiga argentina e, máis que nada, quería enfocala no que ocorre despois da súa introdución na Galiza. Bueno, comentarei os resultados obtidos tanto nos grupos de investigación francés do CRCA, do CNRS e do grupo Ecoevo, aquí en Pontevedra, Galiza. Moi ben, sen máis preámbulos, imos pasar a ver uns conceptos básicos que xa introduciu un pouco Cristina na charla anterior e que para comprender un poquinho mellor esta presentación que é diferenciar o que é unha especie exótica, unha especie introducida ou unha invasora, ainda que, como digo, Cristina xa nos deu unhas pistas. Ben, segundo a Real Academia Galega, exótico é aquelo que é propio de culturas ou países diferentes e afastados. Entón, se poñemos este exemplo de unha masa forestal galega e atopásemos unha especie tal que un papagaio, pois poderíamos corroborar que isto, bueno, é unha especie non nativa, ven de outro país afastado, e a nivel de especie, como vemos na dereita, pois sería o resultado de transportar unha especie nativa a un novo ambiente. Ben, segundo tamén a Real Academia Galega, introducir é facer que unha cousa entre dentro de algo ou que pase a formar parte de algo. No caso das especies, despois do transporte dos individuos, os individuos pasarían a establecerse nese novo rango, nese novo hábitat e persistirían, ou seja, serían capaces de reproducirse, adaptarse e sobrevivir, representado aquí como agora 2 papagaios porque xa son capaces de persistir neste novo ambiente. E, por último, invadir é ocupar un lugar e estenderse por el en gran cantidade, algo prexudicial. Entón, no caso das especies, unha vez que xa estaban establecidas e persistindo, pasarían a difuminarse a espallarse polo novo hábitat introducido e pasarían a desprazar e causar estragos sobre a diversidade na que foron introducidas, considerándose agora si unha especie invasora.
representada como agora unha multitude de papagaios neste noso ecosistema. Isto, por suposto, é un exemplo ficticio, non? Entón, polo tanto, temos que as especies introducidas son especies exóticas, veñen de outros lugares e foron introducidas, transportadas. Sen embargo, todas as especies invasoras non son exóticas, verémolo agora a continuación, e tampouco non todas as especies introducidas pasan a ser invasoras. Como é isto? Bueno, pois hai especies invasoras que son autóctonas, ou alo menos hai algúns autores e autoras que así o consideran. Aquí temos dous exemplos de vegetal e animal. As especies autóctonas que pasan a ser invasoras son aquelas que pois, son favorecidas por algunha modificación ambiental, sobre todo as creadas pola modificacións humanas, e pasan a expandirse, a causar estragos no hábitat no que xa eran nativas. Vimos un pouco que nos comentaba Santiago Vaz pola mañá o caso do xabaril. Logo temos o caso das especies exóticas invasoras, veñen de fora e si empezan a espallarse, a producir danos. Temos aquí uns exemplos, pero temos que ter en conta que o que quería resaltar nesta presentación que moitas especies exóticas invasoras foron introducidas por nós. Polo tanto, esta demonización, esta adversión que temos por este adxetivo invasor que o temos como negativo, pois soemos catalogar as especies como, tildalas como malas, como decía tamén Álvaro, non? Pasan a ter unha connotación negativa que, como especies o único que fan é, unha vez sido introducidas, o único que fan é sobrevivir nese novo ambiente. Por lo tanto, malas as especies de por sí non o son, aínda que sí causen consecuencias drásticas para o ambiente onde si foron introducidas. Ben, temos entón a introdución intencionada. A introducción intencionada produce que especies sexan invasoras ou non. Por exemplo, á esquerda temos o exemplo da introdución da gambusia, un peixe que se introduciu para o control de mosquitos transmisores ou vectores da malaria, neste caso, non? Entón, foi unha medida de un control biolóxico o cal ocasionou a reproducción masiva da gambusia nos ríos onde foron introducidas e establecemento e a produción dunha especie invasora. Sen embargo, outro caso paralelo sería a introducción do Anaphes nitens, unha vespiña parasitaria que parasita o Gonipterus scutelatus, que é considerado unha praga do eucalipto. Entón, este individuo foi tamén introducido para controlar a proliferación do Gonipterus scutelatus, pero non chega a ser invasora. Por lo tanto, aquí temos eses dous exemplos. E falando das introducións non intencionadas, pois serían aquelas que sen querelo pois estamos realizando debido á comunicación que existe en diferentes partes do mundo. Tal que o caso que un individuo de un ambiente pois é transportado sen querelo a outra parte. Isto é un fenómeno a día de hoxe moi común e cada vez vai a maiores debido á globalización, o cal nos repercute en moitos beneficios, pero tamén nos reporta grandes problemas como o que estamos vendo, non? Aquí un pequeno exemplo neste vídeo sacado da páxina Shipmap. Vemos nesta escala temporal, este datos do ano 2012, vemos diferentes cargueiros, barcos que están a comunicarse entre diferentes partes do mundo. Vemos en diferentes cores o que están transportando, pero o que quería resaltar era o fluxo de barcos que existe. Vemos aquí as rutas que trazan ao final, ou seja, nos están dando unha idea da probabilidade que existe de que algunhas especies se colen neses barcos, neses cargueiros e sexan transportados a outros lugares de forma non intencionada. Unha vez que cheguen a ese ambiente, poderían introducirse, sobrevivir e volverse invasoras.
Este foi o caso de moitas das formigas que a día de hoxe teñen un carácter invasor, que son formigas exóticas, foron introducidas. Aquí temos o caso, por exemplo, de Solenopsis invicta, que é unha formiga que causa grandes estragos nos Estados Unidos americanos, nativa de Sudamérica, tamén parece que se está espallando por outras zonas. Temos o caso, aínda que parece que non por distribución de cargueiros, pero si podría ser por outras vías terrestres, o caso de Lasius neglectus, que está colonizando toda Europa, provinte de Oriente Próximo, e agora, causando estragos en Europa, e esta especie a que me centrarei nesta pequena charla, que é a formiga denominada arxentina, aínda que vemos que o seu rango de distribución é moito maior que o propio país arxentino, o seu nome científico é Linepitema humile, e como vemos é unha formiga que foi introducida en prácticamente todos os continentes e en moitos países dentro dos continentes. Entón, pois a súa historia asúmese que, como decíamos antes, foi un proceso de introdución non intencionado, vía marítima, pois pasou de Sudamérica, téñense rexistros de que, pénsase que foi pasado en 1882 a Illa de Madeira e tamén en 1891 a New Orleans. E despois foi descuberta en 1923 na Península Ibérica. Polo tanto, é unha veciña que temos presente dende hai case xa 100 anos. Temos máis mediatizadas outras especies introducidas ou invasoras, como é o caso da vespa asiática velutina, a vespa velutina, moi frecuente nos medios, seguramente polos seus estragos directos na saúde e na economía humana, ten grandes repercusións sobre a abella que produce mel, pero non temos en conta as consecuencias que producen outras especies que están moito menos mediatizadas, como é o caso da formiga arxentina. A formiga arxentina despraza a biodiversidade, quere decir, compite e domina sobre as especies nativas, autóctonas, modifica comunidades de invertebrados e vertebrados, modifica as interaccións entre animais e plantas, o manexo e a reciclaxe da materia, a nivel agrícola pois destrúe gromos e froitos, como vemos na imaxe da esquerda, é capaz de favorecer pestes, pois coida e protexe os pulgóns áfidos que están a chuchar a salvia das plantas, por exemplo, neste caso é un pemento, invade instalacións humanas, os seus efectos teñen unha forte sinerxia co cambio climático, polo tanto, maiores efectos probablemente serán preditos para o futuro próximo e, sobre todo, como víamos co caso da velutina, co caso tamén da abella, produtora de mel, como vemos, pode atacar as colmeas, rouba o mel, incluso mata larvas ou individuos inmaduros, pero tamén, aparte destes danos directos, tamén é capaz de transmitir virus ou bacterias. Entón, para ter unha pequena idea da zoonose desta especie, aquí vemos a cantidade de virus que foron detectados nas dúas formigas invasoras máis problemáticas na actualidade. En total existe 87 virus detectados nas formigas e 32 deles tamén foron detectados noutros insectos. Ou seja, tamén foi demostrado que existe unha transmisión de patóxenos de virus, tamén hai bacterias que se transmiten dende estas formigas a outras especies. Entón, estamos vendo que foi introducida, entón para introducirse e sobrevivir, precisase certo éxito, non? Certo éxito por parte destas especies na adaptación e supervivencia. Como é que isto se produce? Para iso remontarémonos á súa distribución nativa. Veremos que na súa distribución nativa as formigas dun formigueiro, aquí representadas con un círculo coloreado,
pois nel habitan individuos de diferentes fenotipos, de diferentes castas, como vemos aquí, as raíñas máis grandes e as obreiras máis pequenas. Esta especie, a formiga arxentina, non ten voo nupcial, senón que se coloniza novos ambientes de forma terrestre por propágulos. En distribución nativa, propágulos que é pois a dispersión de certas raíñas acompañadas de obreiras para a colonización de novos ambientes. Fundan un novo niño e tras fundar este novo niño existe moitas veces unha conexión entre os individuos do niño orixinal e do novo niño, ou sexa, existe un fluxo de individuos entre estes dous niños. O que vemos representado aquí con estes dous círculos, dous niños conectados, pois pódese expandir e facer unha rede de colonias. Esta rede de colonias, como digo, na distribución nativa está limitada, entre outros factores, pola competencia contra outras redes de niños da mesma especie, pero con xenética diferente. Ou sexa, un individuo agora que está compartindo o niño conectado con outras moitas irmás podería desplazarse por todos os niños desas colonias e cooperar entre os individuos destes, pero, sen embargo, cando se topa con individuos de outras redes de colonias, o resultado é que se atacan e, pois, no canto de cooperar estarían a realizar unha interacción agonista, a competir entre elas. Polo tanto, isto limitaría a súa expansión. Sen embargo, agora na distribución introducida, que ocorre? Cando individuos de colonias conectadas se atopan, esa loita que víamos, esa competencia, non se produce, senón que se produce totalmente o contrario. Pasa a establecerse un vínculo de unión entre as redes de colonias, onde os individuos de dúas redes de colonias pasan a ser aceptados e pasan a cooperar entre esas colonias. Entón, pasaríamos a ter unha vasta rede de colonias unida, o cal lle garante pois un forte recrutamento de individuos, unha forte cooperación e, polo tanto, a creación dunha nova organización social que non era coñecida até de agora no panorama evolutivo, que é a formación da supercolonia, ou seja, unha rede vasta, unha rede de unión de grandes cantidades de niños. Vale, entón, que factores están involucrados na formación da supercolonia? Existen diferentes hipóteses non exclusivas. Unha sería a perda de diversidade xenética no transporte. Como só foron transportados algúns individuos, a variabilidade xenética da especie no seu rango nativo pérdese, porque só uns foron introducidos, e esta variabilidade, esta merma da variabilidade, podería ser a que ocasione que os individuos no ambiente introducido non se estean a recoñecer como individuos alleos ou a competir. Outra hipótese sería a dominancia das colonias con menor de diversidade xenética, quere dicir, aquelas máis agresivas, máis dominantes, son aquelas que mostran unha menor diversidade xenética e, polo tanto, como son menos diversas, cando se atopan entre elas non se recoñecen como alleas, outra vez. E a terceira das hipóteses sería a presión selectiva en altas densidades. Isto viría a ser que, como hai tantos individuos, se estivesen a reaccionar de forma negativa constantemente, isto produciría costes elevadísimos para os individuos, polo tanto, seríalles moito máis útil pois cooperar entre eles que atacarse. Bueno, sexa o que for, o que temos é unha cooperación de individuos nunha vasta distribución xeográfica, como podemos ver entre, no caso do sur europeo, as colonias, por exemplo, coruñesas, estarían a cooperar con todas as colonias presentes no litoral atlántico mediterráneo que van até Xénova.
alo menos son os datos que até o de agora recollidos, e, polo tanto, estaríamos a falar dunha masa de individuos cooperantes, unha supercolonia de aproximadamente 6.000 kilómetros. Ben, entón, aparte de ser cooperantes, o que nos está a decir é que estes individuos son moi bons tras a súa introdución en adaptarse ao novo ambiente. Son capaces de permanecer en diferentes situacións que xeran novos problemas e presións evolutivas. Polo tanto, nós plantexámonos a hipótese de que estes individuos teñen que ser moi plásticos. A plasticidade comportamental é aquelo que permite a un individuo modular o seu comportamento en función dos problemas que vai atopando. Entón, nós pensamos as obreiras, que son individuos que teñen que desenvolver moitas tarefas nesta especie, teñen que ser moi plásticas. Por exemplo, unha obreira pode modular o seu comportamento porque pois é capaz de coidar das larvas, crear estruturas como os niños, coller alimento, transferilo ás súas compañeiras, encargarse da obtención de recursos complexos como é a obtención do mielato dos pulgóns ou defender ou atacar outras especies. Toda esta plasticidade, esta capacidade de desenvolver diferentes comportamentos, depende de moitos factores, como o desenvolvemento de cada individuo, a expresión dos seus xenes, as súas conexións neurolóxicas, a estación na que se atopen, o tamaño da colonia no que habiten e, como falábamos antes, do fenotipo, do tipo de casta, se é reproductora ou non, e incluso en algunhas especies, se os individuos non reprodutores son soldados ou obreiras. Ben, entón nós centrámonos un pouquiño nesta última parte e quixemos ver se a plasticidade da formiga arxentina é maior fronte a outras especies nativas, como o caso da formiga común de xardín, formiga europea de xardín, que é Lasius niger, e quixemos ver se a plasticidade, ou seja, se esta variabilidade do comportamento é maior nunha das castas que noutra. Como decía antes, asumíamos que as obreiras terían unha maior plasticidade. E iso foi o que fixemos Nico, Rafael e eu. Puxemos formigas en placas e observamos o seu comportamento explorador. Medimos a súa exploración con programas de seguimento de traxectorias e analizamos a súa exploración en 5 observacións repetidas para ter un patrón de comportamento a través do tempo. Entón, o que vemos aquí que a representación de 3 individuos que van modulando o seu comportamento a través do tempo, non é un comportamento homoxéneo, pois nós o fixemos con 180 individuos. Ben, o que decía antes, asumíamos que as obreiras terían unha plasticidade maior porque desenvolven máis tarefas na colonia en comparación cas raíñas que meramente se dedican á posta de ovos. Pois, como sempre ocorre na ciencia, ou alo menos como sempre nos ocorre a nós ou a min, os resultados mostraron exactamente o contrario do que pensábamos que ia ocorrer. E o que podemos observar nestas dúas gráficas é a actividade, a exploración predita para cada un das dúas castas en función do tempo, as 5 observacións que observamos no eixo horizontal. Vemos que no caso das obreiras, a actividade, a exploración aumentaba co paso do tempo, pero facía de xeito semellante en todas as obreiras, do mesmo xeito. Ou seja, mostraban plasticidade, sí, pero a plasticidade era semellante entre elas. Non existía variabilidade nesta plasticidade do comportamento. Sen embargo, a plasticidade difería nas raíñas. Quere dicirse, os individuos mostraban comportamentos totalmente diferentes respecto ás súas irmás a través do tempo. Ben, se o comparamos agora cas obreiras dunha formiga nativa, como decíamos antes, observamos que é totalmente a inversa. En Linetipitema humile, na formiga arxentina, o patrón de comportamento aumentaba, mentres que a tendencia da formiga nativa diminuía,
E tamén o facía de forma totalmente diferente entre os individuos da mesma colonia, o caso que non ocorría ca formiga invasiva. Entón, comparando á esquerda as obreiras dunha formiga nativa ca os obreiras e raíñas da invasora, podíamos ver que había grandes diferencias no seu comportamento, no seu patrón comportamental. E asumimos que estas diferencias podría ter un carácter evolutivo e podría ser un dos factores que podría estar determinando o potencial invasor desta especie. Como? Pois a plasticidade é un factor moi costoso para as especies, para as colonias neste caso. Por que? Porque necesita da expresión de certa xenética ou da produción de certas conexións neuronais. Polo tanto, se a colonia invirte na produción destas estruturas, gasta moita enerxía en que cada obreira sexa tan plástica. Sen embargo, neste caso, a colonia só podería estar a invertir nas raíñas, polo tanto, garantiría a plasticidade, a capacidade de adaptación da colonia e non estaría a perder a enerxía destes costes nas obreiras, que realmente son os individuos máis numerosos, non? Entón, que ocasionaría isto? Consideremos que están representadas en diferentes cores raíñas con plasticidade diferente, entón esta plasticidade diferente garantiría a cada raíña a adaptación a ambientes diferentes, diferentes hábitats, e unha vez que as raíñas estean adaptadas a estes hábitats, só produciría obreiras, e as obreiras non terían por que ser tan plásticas porque só terían que adaptarse a un ambiente, a un hábitat específico. Polo tanto, a colonia sería capaz de invadir novos ambientes abaratando os custes da plasticidade. Ben, entón retornamos outra vez ao noso mapa da colonia, da supercolonia, cal se denominou supercolonia principal, pero, sendo vos sinceiros, teñovos que dicir que vos estiven a ocultar información, porque realmente neste rango de distribución non só foi observada unha supercolonia, senón que existen máis dunha supercolonia, como foi a denominada a supercolonia catalana, que foi descuberta no litoral mediterráneo da Península Ibérica. E, ao mesmo tempo, tamén foi descuberta despois, no 2010, a catalana no 2002, a supercolonia corsa no 2010 foi descuberta. Entón, nós preguntámonos se estas supercolonias, a descuberta destas supercolonias era froito do maior esforzo de investigación nas zonas de distribución. Polo tanto, preguntámonos que estaría a ocorrer na Galiza, onde había moi pouca mostraxe, como vemos 2 puntos nada máis mostrexados. Ben, para iso o que fixemos foi recoller individuos da Galiza e o descobrimento máis curioso foi o que observou Violet ao mesturar formigas recollidas no Carril, en Vilagarcía de Arousa e en Pontevedra. Entón, Violet mesturou e marcou formigas recollidas no Carril e formigas recollidas na Universidade no campus de Pontevedra. Pois estas formigas deberían de ser, como eran da mesma supercolonia, deberían de cooperar, deberían de levarse ben, e o que observou Violet foi que todo o contrario, as formigas atacábanse e as formigas do Carril exterminaron as formigas de Pontevedra. Polo tanto, puxémonos mans a obras e o que fixemos foi aumentar o noso tamaño de mostraxe deste xeito. Este fabuloso equipo de investigación o que fixemos foi incrementar, como dixen, a mostraxe, fixemos
centrámonos un pouco no Carril, tamén en Pontevedra, aumentamos un pouquiño nos arredores, e o que observamos foi que a nivel xenético existían 2 grupos dentro da Galiza, cousa que non estaba determinado, pois se asumía que eran da mesma supercolonia. E observamos que había un grupo, podemos dicilo, norte, dentro das Rías Baixas, e un grupo sur. Observamos, aquí vemos o seu patrón, bueno, as súas diferencias, a súa variabilidade xenética, observamos que a diferencia non é 100% diferente, non é que vexamos que todos os alelos duns individuos sexan dunha, aquí representados por cores, dunha cor ou doutra, non son nin vermellos nin azuis, senón que están mesturados, teñen variabilidade xenética que se comparte, pero predominantemente existe certa xenética, bueno, que as está delimitando. Ou seja, o que estamos vendo é que no canto de haber unha supercolonia ou alo menos unha entidade, o que estamos vendo é que existe, alo menos no rango das Rías Baixas, dous grupos. Esta diferencia xenética, que está representada no eixo vertical, nas dúas gráficas, está positivamente correlacionada ca distancia entre as colonias, ou seja, as colonias a máis lonxes ten máis diferencia xenética mostran, como vemos entre os grupos, sen embargo, non atopamos a mesma correlación ca agresividade. Os individuos que estaban máis afastados, que teran xenéticamente máis, máis diferentes, non mostraban unha agresividade maior, aínda que sí que estamos vendo unha tendencia cara a elo, non? Ben, aquí vemos neste conxunto de gráficas un tanto complexos, non vos asustar, vemos unha gráfica de barras para cada un dos grupos cando foron comparadas, ou seja, cando individuos dunha colonia foron mesturadas cos da outra, perdón. Entón, o que observamos é a taxa, o porcentaxe de mortalidade en negro para cada unha das gráficas, por exemplo, aquí as de Trabanca, aquí as do Carril, aquí as vemos, aquí a de Ribeira, Pontevedra e Reboreda, pois vemos que cando eran mesturadas con outras colonias se producía certa mortaldade en negro, estas colonias producían ataques en azul sobre as outras ou recibían un ataque perdón, de outras colonias ou recibían ou efectuaban. Pero o que quería que vísedes era estas gráficas que están aquí sinaladas cos rectángulos vermellos son as que mostran unha maior porcentaxe tanto de mortaldade como de ataque e son aquelas froito de mesturar os grupos norte contra os grupos sur. Ou seja, aínda que non viamos esa tendencia de a maior diferencia xenética, maior agresividade, sí que observamos que existe unha tendencia. Por lo tanto, a falta de significatividade, de significación dos nosos resultados podería ser debido á baixa número de mostra que estamos aquí manipulando, non? Ben, entón, cal podería ser a interpretación disto? Bueno, existirían alo menos dúas hipóteses, que estes dous grupos fosen froito de múltiples introduccións, por exemplo, que os individuos do grupo do norte fosen introducidos dunha quenda e de aí os individuos se espallasen, e que os grupos do sur fosen introducidos doutra quenda, pois tanto da ría de Pontevedra como a de Vigo, ou existiría outra hipótese que sería a da diverxencia evolutiva, que sería un pouco na liña do que ocorre realmente na súa distribución nativa. Como se recordades, as especies, pois esta especie reprodúcese, coloniza por procapágulos, os niños poden quedar conectados, pero co paso do tempo, e isto ocorre na distribución nativa, poden desconectarse, poden illarse, e unha vez que os niños illanse, pois pasan a ter un camiño evolutivo diferente no cal pasarían a non recoñecerse co paso do tempo como os individuos que si orixinalmente eran cooperantes, non? Entón, se o vemos no exemplo da esquerda, imaxinémonos que este podería ser o caso, todos os individuos agora en azul ou en vermello, pero bueno, poderían ser froito dunha mesma colonización, algo puido estar ocasionando o seu illamento e co paso do tempo
pois se producise esta diverxencia, non? Que isto tamén podría estar a explicar por que existe unha certa variabilidade e non unha rotunda variabilidade na súa xenética e no seu comportamento. Ben, voltemos outra vez a este mapa de distribución, o que tanto me gusta ocultarvos información. Agora mesmo revelarei o que tamén estaba ocorrendo co rango de distribución das outras supercolonias, que de feito se descubriu que a supercolonia, bueno, na illa de Córcega tamén existía a supercolonia principal, pero tamén a supercolonia corsa estaba no Mediterráneo, ou sea, na parte continental no Mediterráneo francés. E ao mesmo tempo, a supercolonia catalana tamén estaba presente, ao igual que a principal, nas Illas Baleares. Polo tanto, nós o que nos preguntamos foi estas supercolonias están asociadas a ambientes insulares. Entón, para determinar que estaba ocorrendo ca nosa variabilidade descuberta na Galiza, pois, aproveitando tamén a riqueza que temos de hábitats e ambientes na Galiza, o que fixemos foi estudar o que ocorre nas illas galegas. Este foi o traballo fin de grau de Blanca, xunto co Adolfo. O que fixemos foi unha laboura de novo recolección e de mostraxe de indagación destes individuos polas illas e a parte continental da Galiza. Visitamos illas, todas as posíveis, e realizamos ali a súa recolección cando atopamos os individuos. Entón, isto o que atopamos, en amarelo os lugares onde non fomos capaces de descubrir a formiga arxentina, en rosa onde sí os atopamos. Entón, libres de formiga arxentina estarían Sálvora, segundo o noso criterio, a Illa de Ons, a de Tambo, a de Cíes, as Albedosas e a de San Simón, mentres que sí estarían colonizadas a Illa de Cortegada, a Illa da Arousa, a Illa da Toxa. E o comparamos a Illa de Cortegada cas de illas poboacións de Trabanca, as da Arousa cas de Vilanova da Arousa e a da Toxa ca da Lanzada, debido a que nesta zona non atopamos representantes para comparar. E tamén utilizamos outras poboacións que xa tiñamos catalogadas como o grupo do sur, e sendo este o grupo do norte e este o do sur. Ben, pois o que observou Blanca foi que ao comparar o tamaño dos individuos, tras comparar a distancia interocular deles como unha medida relacionada ao tamaño corporal, o que observou foi unha grande variabilidade do tamaño entre individuos insulares e continentais. Observamos en cor azul os individuos insulares, en continental serían os laranxas da zona norte e os do grupo sur serían en negro. O que observamos, como podemos ver, é que os individuos do grupo norte teñen unha variabilidade de tamaño moi semellante, de feito todas comparten a mesma mediana, representada con esta barra horizontal, e o que vemos é que se o comparamos cada un dos grupos continentais coa illa que teñen máis próxima, o que vemos son, nestes dous casos, diferencias significativas. As da Illa da Arousa son maiores que as de Vilanova e as da Toxa son maiores que as de Lanzada. E aínda que non existe diferencias significativas, si existe unha certa tendencia que as de Cortegada puidesen ser menores que as de Trabanca. Polo tanto, estamos observando xa un caso de diferenciación morfolóxica nos ambientes illados, caso que non ocorría nos ambientes que supoñemos que están conectados. E aínda que a diferencia é moito menor cos ambientes que están máis alonxados. Cando comparamos a agresividade, o comportamento, o que vimos é que a maior agresividade de individuos se produce cando mesturamos individuos de illa contra os seus veciños continentais, ou sexa, Cortegada contra Trabanca, Arousa contra Vilanova, Toxa contra Lanzada. Non sendo así, cando comparamos individuos control, individuos da mesma colonia, individuos de diferentes illas, o cal podería pensarse que
como son máis diferentes, tamén mostrarían máis agresividade, ou incluso cando mesturamos individuos insulares contra aqueles continentais que se sitúan máis lonxe, por exemplo, Cortegada contra Lanzada ou Toxa contra Trabanca. E isto é un patrón que se repite noutras distribucións, como por exemplo en California, onde a formiga arxentina combate máis contra as veciñas máis que contra os individuos que están afastados. Por que? Supónse que é porque recoñecen ao veciño como aquel que está competindo polos recursos, polo tanto desenvolven unha función, con un comportamento contra elas, mentres que non o desenvolven contra aqueles que están máis lonxe porque realmente non se atopan nunca. Non? Entón non tería significado ningún o de pois, desenvolver este tipo de ataque. Entón, o que vemos, para resumir, é que as illas que están distanciadas por bastantes quilómetros, alo menos na Galiza, están a salvo desta invasión, polo tanto, parece que o mar é unha barreira moi importante para a formiga arxentina, aínda que realmente asúmese que foron transportadas polo mar, pero parece ser que o fluxo de persoas non é capaz de introducir estas especies, porque, por exemplo, nestas tres illas si existe un grande fluxo de xente, vese que incluso en illas máis próximas tampouco a atopamos, alo menos nós non fomos capaces, pero vemos que sí as illas que están moi próximas ao continente ou aquelas que están directamente conectadas por vía terrestre, sí son capaces de transmitir este tipo de individuos. Non? Ben, entón aquí isto sería un pouco o que atopamos, engadín aquí tamén o caso de Noia, aínda que non o estudamos, si a localizamos alá. Entón, compre decir que no canto de obter unha homoxénea variabilidade, non como asumiríamos nos traballos previos, parece ser que temos alo menos dous grupos, norte e sur, e parece ser que estaría a producirse un caso de diferenciación debido ao illamento. Non? Entón, este parecería ser o panorama actual na Galiza. E como poderíamos explicar isto? Ben, poderíamos pensar que esta variabilidade podería ser froito da modificación da diverxencia da supercolonia principal ou podería ser froito da introdución, por exemplo, da supercolonia catalana. Pensamos que non é o caso debido á distancia que están separadas e, como podemos ver cos datos compartidos por Xavier, a supercolonia catalana, a pesar de estar presente en vermello, podemos vela, en diferentes puntos, agora sabemos máis dela, parece estar bastante distanciada da Galiza, existe moito descoñecido, sobre todo no litoral portugués, vemos que xusto a nosa franxa de estudo forma parte do descoñecido polos colaboradores de Xavier, e que a principal, que é a que coloreada por azul ou morado, pois estaría presente aquí. Polo tanto, nós estaríamos, diríamos que, poñeríamos a nosa hipótese como que sería parte dunha modificación da supercolonia principal. Entón, múltiples introducións, agardaríamos que isto producise moitas supercolonias ao longo de toda a distribución, o cal non é o caso. A diverxencia evolutiva podería estar apoiada polo que estivemos vendo anteriormente, unha baixa taxa de agresividade, unha porcentaxe menor ao 30%, cando as supercolonias, cando se xuntan, teñen unha taxa de mortalidade de 90% ou máis, polo tanto, parecería que non existe un patrón directo de agresividade de unha supercolonia cara a outra. Igual, a agresividade é moi dispersa, ou seja, os grupos, como vimos, existen esta mortaldade, este ataque entre o grupo norte e o grupo sur, pero tamén dentro de cada grupo, ou seja, parece ser que non están delimitados de por sí os grupos, tanto xenética como comportamentalmente, o cal apoiaría a ese proceso de diverxencia, un proceso no cal aínda non se diverxeu totalmente, non? Aínda non se atopan dous grupos totalmente illados.
Ben, tamén apoiaría a diverxencia evolutiva esta adaptación local da súa morfoloxía, do seu tamaño, ao igual que o seu comportamento, cousa que non vos expliquei, pero sí tamén ocorre do mesmo xeito, e tamén o indicaría a esa variabilidade xenética, a Doutor existencia Eugenio de Diago. grupos. Xa, 5 minutos, non? 5 minutos. Perdón, entón vou rapidísimo, perdón. Pois iso, todo apuntaría a que sería parte da diverxencia evolutiva, grupos que forman outros e quedarían illados despois da súa conexión. Vale, entón, resaltando pois esta mensaxe da Xunta, gustaríame sinalarvos que saiamos disto, alo menos desta presentación, con sentidiño. Non quería transmitirvos mediante as consecuencias e a distribución desta especie a demonización desta especie. Este é unha especie que non ten mal ningún, salvo todo o que causa, pero como especie en sí non é unha especie mala, ou pois simplemente foi introducida e simplemente pois trata de sobrevivir. Temos que ter en conta que, igual que ocorreu con outras especies, como a velutina, compre ter en conta a taxonomía, que non todas as especies que atopemos son malas porque poden ser arxentina. A velutina podía ser confundida con outras que son fundamentais para o noso ecosistema. É doado diferenciar os individuos aquí no papel, un individuo nativo e un individuo invasor, pero cando vemos na realidade, basicamente os vemos como vechos negros. Polo tanto, por favor, non nos adiquemos a exterminar todas as formigas pensando que son invasoras ou contraproducentes para o noso medio. Polo tanto, coñezamos máis, investiguemos, comprendamos, apliquemos o comprendido e controlemos a especie, que é unha forma de mermar os seus efectos. E, bueno, para finalizar, gustaríame agradecervos a todos vós mantervos atentos e atentas a estas xornadas tan interesantes e a estas horas. Sobre todo, agradecer á Sociedade Galega de Historia Natural pola súa laboura en xeral, pero tamén, neste caso, por convidarnos a todos e a todas a poder compartir os nosos resultados, a Xunta de Galicia por financiar todos os experimentos aquí mostrados, Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia e a Escola Naval Militar de Marín por permitirnos e facilitarnos o acceso ás illas, a toda a xente involucrada que detectou a formiga arxentina, nos avisou e nos permitiu a súa recolección, a Xavier Espadalé polo envío das mostras e toda a información tan relevante e, sobre todo, polo magnífico equipo detrás de todos estes resultados, tanto en Francia como na Galiza, que foron realmente os encargados de obter todo os contidos cos que eu vos estiven aquí a comentar. E vos deixo con este pequeno resumo á garda das vosas, seguro que interesantísimas preguntas. Moitísimas gracias. Vou deixar de compartir, entón, supoño, verdade? Moitísimas gracias, Iago.